Resultados da terceira e última auditoría sobre a Administración Institucional da Xunta de Galicia. O diagnóstico final, que logo pasaría a explicarlles, podemos dicir que Galicia vai a ser a primeira comunidade autónoma que remate a auditoría e as accións que conleven esa auditoría da totalidade da súa Administración Institucional. Que Galicia está tamén en disposición de poñer en marcha a folla da ruta da terceira fase para ser igualmente a primeira en completar a reducción da súa administración institucional. A administración institucional da Xunta de Galicia será inferior a que tiña no ano 2003, é dicir, fai máis de 10 anos, coa supresión de 100 entes e organismos autónomos e coa inclusión de 800 melloras de xestión na administración institucional que continua.